e un matrimonio non tiñan para comer, e dixo a muller ao home: vou me ir a ofrecer a 3 curas. E dixo o home: só non fagas. Dixo: fago nada. E foi onde o cura dixo: mire, mañá aí ás 5 da tarde, se quixera vir tomar café comigo á casa, que o meu home non lle está. E dixo o cura: vou. E foi onde o outro e dixo: mire, mañá, se quixera ir polas 6 ir tomar café comigo á casa, que non lle está o meu home. E dixo o outro: vai, claro que vou. E ainda foi onde o terceiro e dixo: mire, alá mañá polas 7, se quixera vir tomar café comigo á casa, que non lle está o meu home, claro que vou. E terá que ir a ver puntuais son. E ás 5 en punto, o primeiro cura chamou á porta, tan, e abreulle María, e cando o cura a veu ali na porta tan bonita, levantou os brazos e dixo: ai María, que che vau, que che acontece? E dixo ela: non, señor cura, primeiro é o café. É claro, como se facía o café daquelas? Que Dios Lunita non vendía máquinas de estar agora. Poñías unha pota con auga ao lume, esperabas a que fervera, cando a auga borbollaba retirábalo do lume, e despois moía o café, collías e botabas ali, esperabas que baixaran as borras, collía o tizo e metíaslo para lle dar máis color e tamén sabor, e despois, como era pouco, unha colábalo para a cafeteira, e da cafeteira para o pocillo daba o azúcar, remexilo, esperaba que enfriara e iba a hora. Cando o cura o acabou de tomar, non levanta o saial e pega un salto por riba da mesa de mármore da cociña, e cando estaba con pé pousado a punto de que lle derriba a María, non chaman á porta, tan, e o cura quedou como un arcanxo ali parado. E dixolle María: háselo meu home. E dixo o cura: ai, onde me meto, onde me agarro, onde me escondo? Dixo: bueno, metas aí no forno. Hai pouco contei este conto no Instituto Don Vigo e asustáronse todos, porque non coñecen xa os rapaces de agora os fornos que había nas casas de facer o pan, coñecen os microondas. E para meter un cura no microondas hai que picar moi picadinho, non entra dunha atacada. E claro, aí dixenlle non o... era nun forno do pan que ben colleu o cura o remontado dous. E cando estaba ali abriu a porta e non era o home, era outro cura que viña, e cando veu, díxelle como ao primeiro: ai María, que che vau, que che acontece? E díxele: non, señor cura, primeiro o café. Bueno, tirarase aquel e camino a volta, poñer outra pota de auga fría ao lume, esperar que fervera, cando estaba a auga borbollando, retirada, despois de retirada, esperar que deixara de borbullar, moer máis café, botarlle ali, baixarlle a burra, meterlle o tizón, colarlo para a cafeteira, da cafeteira para o pocillo, coller o azúcar e botarlle, tomou escaldando para apurar. Non lle quedaron pelos na lingua. Cando rematou de tomar, non levanta o saial como fixera o outro, non salta por riba da mesa de mármore e lle vai caer riba a María, e xusto antes non chaman á porta, tan, e queda paralizado tamén. E dille María: háselo meu home. E di o cura: ai, onde me meto, onde me agarro, onde me escondo? Dixo: bueno, pois, métase aí nesa alacena. E meteuse, e non era o home, era o terceiro cura. E cando lle abriu a porta e a veu tan bonita, díxolle como aos outros: ai María, que che fago, que che acontece? E dixo: non, señor cura, primeiro é o café. E fixe exactamente o mesmo que cos outros, volver poñer a pota ao lume con auga fría, moito gasto de café houve aquel día naquela casa. Miren, tamén nos teño que advertir, se teñen unha pota do café e ven que lle di fea xa, porque alá en serio de onde é meu pai, nunha casa, recibiron os consogros, unhos de cerca, e claro, tiña a pota do café desde a 23 anos e estaba negra por dentro e negra por fora do sorrallo. Para ele ben valía, pero o vi os consogros, claro, foron a de mato ali, compraron unha pota nova, blanquiña de todo, e a pota bella, a do café, puxeron ya para o canto comedeiro. Ois, por non lle soupo o café na pota nova.
tuveron que invitar a autocar e volver a poñer ao seu café. Así que non a tiren, que ten máis valor. Ela se asaba como se fai o café. Bueno, pois, despois de retirala, de meterlle, de botarlle o café dentro do moído, de meterlle o tizón, de colar para a cafeteira, de botarlle no pocillo, este cura non o tomou só escaldando, tomou na amargo, sin azúcar ni nada, por apurar. E cando acabou, non fai como outro, levanta o saial, salta por riba da mesa, e cando lle vai caer en riba a María, non chaman á porta, e o cura quedou paralizado. Aí onde me meto, onde me agarro, onde me escondo. E dixelle María, pois metas aí nesa artesa do pan. E meteuse. E desta vez era o home. E o home entrou pola porta e chuscou o ollo a María e dixelle: María, vimos cocer. E o cura que estaba no forno sempre se lle apretou o cu comer. Coa aprehensión. E María fixe como quen que volvía por ele, dixelle: pero non temos que queimar. E dixo: home, se non temos facemos. E non colle unha machada que había ali e dixo: de está a cena bella. Ai de Dios, saleu o cura da alma e dixo: non me mate. Canto vale a súa vida? Dixo: non sei, dime tanto e non mato. Ordoulle tanto e non matou. Se tiña un capital xunto dun cura. E dixo: pois se non vai dar a cena desta artesa. E sala o cura da artesa, dixo: non me mate, canto vale a súa vida? Dixo: ai, non sei, dime tanto e non mato. Ordoulle tanto e non mataron. E deixaron marchar e se tiñan o capital de dous curas. E que a mirma non colle un fento, se que prende cun misto, non mete o fento ardendo pola boca do forno, e o cura farto de falar do inferno cando veu un aos pés. Doulle así pa fora. Que os curas como son, non che din caer de pé no inferno, e che nonvar de cabeza po inferno. Mais golpe ainda. Ti imaginas tú que é caer de cabeza no inferno. Pois el doulle pa fora e o home colleu por unha pata, tirou por ele e dixolle: que facía usted aí, señor cura? Dixo: unha revisión ao forno. Canto vale a súa vida? Dixo: ai, non sei, díame tanto e non mato. Pero non teño. Ai, non tes? Pois logo vai nas pagar usted polo resto. E ataron un adival a unha perna, e botaron o adival por riba dunha vija traveseira, e tiraron por ele como por unha roldana, e foron subindo no cura, e o cura colgado pola perna, caeulle o saial, e o saial era almidonado, e caeulle como a prala dun plátano maduro, e que a mirma doeronse conta que o cura aquel, xa pensando no que iba a facer, por apurar e non ter estorbo, xa non levaba roupa interior. E cando o home veu isto, xeica se trasvirou da cabeza e botou un mal o primeiro que topou, e topou un velón que tiñan ali por días das tronadas, e non lle mete dispensando ao cura no cu e lle pon lume. Cada pinga de cera que lle caíu ao cura nas pernas e nas nádegas, o cura de banado, que se teña depilado con cera quente sabe que fala, e daba ca cabeza contra a sotana, que como era almidonada facía e os que pasaban da porta para fora da casa escoitaban e dicían: vai a reloj máis repugnante compraron aí, se son eu que con paleña non aguanto. E cando se gastou o verón completo, dentro ao cura libertad, e dixeron: non volvo por aquí, e dixo: non volvo non. E o domingo seguinte estes tres curas misaban xuntos, un celebraba e dous concelebraban, e cando estaban misando, se a misa era ás 12:05 que enchea xa non entra por pasillo ao media e medio, xa se mete por un lado, que enchea ás 12:10 xa queda na porta, e ás 12:15 na taberna. Pois ás 12:20 entrou María pola porta da igrexa, recén da peruquería, cun jabán novo, zapatos de tacón, orbeizos pintados de encarnado, arillos nas orellas de ouro, e andando
E os curas viron a entrar e non souperon que era ela. E por qué? Porque a porta da igrexa daba ao nacente do sol. Entón daba a claridade polas costas a María e escurecía o frente, hasta que ela chegou xusto ao pé do altar. E cando chegou ao pé do altar, xa os curas a viron coa luz das velas. E os curas, vendo tan bonita, esqueceronse da misa e deixaron de facer misa rezada e pasaron a facer misa cantada. E o cura que celebraba dixo: ai, que ben lo que luce María. E o que tiño ao lado dixo: ai, sí, a tu cuenta e a la mía. E o que estaba do outro lado viñéronse as babas aos ollos e dixo: ai, pero eu, como non tiña diñeiro, fixo un pouco de candieiro. E dixeron os tres: e amén. Que este conto máis non ten, moitas gracias.